A Policía Nacional de Rianxo localiza un vehículo con drogas e cuxo condutor deu positivo no test de sustancias estupefacientes. Sucedeu no transcurso dun operativo contra o menudeo e o consumo de drogas. Cando foi interceptado o vehículo no que se puideron intervir 3 doses de heroína dispostas para o seu consumo, así como tamén unha báscula de precisión, diversos útiles e 2 armas brancas. O condutor foi sometido ao test de drogas dando positivo. Procedeuse á inmobilización do vehículo e á instrucción de dilixencias e denuncias oportunas.